Frear o deterioro cognitivo dos pacientes con enfermidades neurolóxicas a través da estimulación non só física e mental, senón tamén social. Este é o principal obxectivo do novo servizo da Gadea, que este mes de decembro botará a andar en Boiro. Axudar e contribuir a paliar e a anticiparse ás enfermidades. Por lo tanto, todas aquelas familias e todas aquelas persoas que teñan algún problema incipiente de demencia, de Alzheimer ou que xa estén diagnosticadas poden verse beneficiadas desta actividade que será 3 días á semana no Centro Social de Abanqueiro e coa que pretendemos axudar e contribuir non só á saúde mental, senón tamén á saúde física. Traballarase con grupos reducidos segundo o nivel de deterioro, leve ou moderado, para facilitar tamén a relación interpersoal entre os seus integrantes. Neste momento está se dando un cambio do paradigma do Alzheimer, ou sei, xente diagnosticada moi xoven, con todas as capacidades, e eles mesmos din que hai vida despois do Alzheimer. Creo que temos que pensar en esas persoas recén diagnosticadas. O que non pode ser é que xente de aquí do Barbanza ou da zona de Noia teña que ir a Santiago, porque ali é onde hai un grupo de xente recén diagnosticada independente. O noso obxectivo con estas terapias é retardar este deterioro da enfermidade, traballando a orientación, a linguaxe, o cálculo, a memoria e mellorar a calidade de vida e as relacións interpersoais de todas aquelas persoas usuarias. En paralelo a este servizo, a Gadea prepara en Boiro unhas charlas dirixidas á poboación xeral para formar e informar sobre o Alzheimer e outras doenzas neurodexenerativas.